Financiado con fondos europeos, este proxecto busca implementar entre as rexións vitivinícolas de Europa medidas pro fomento da sostibilidade no sector do viño. O Salnés, xunto co sur de Portugal e Francia, é unha das zonas seleccionadas. Inténtase favorecer que sexa unha actividade máis sostenible durante o tempo, debido pues, a diferentes problemas que existen hoxe por hoxe no sector vitivinícola, como pode ser o uso grande que existe de agroquímicos sintéticos ou o manexo quizás nalgúnhas rexións pouco axeitado do suelo, pois está conducindo a unha serie de problemas. Entón, bueno, con este tipo de proxectos un pouco intentamos buscar solucións a eses problemas. Con ese obxectivo, o estudo busca unha xestión máis respectuosa dos solos nos viñedos, así como o aproveitamento dos distintos subproductos que xera a industria, como o bagazo, o raspón e os restos da poda. Unha das súas utilidades, obviamente, pode ser o compostaxe, pero aparte tamén o que queremos é revalorizalos, extraer os compostos que poidan ter un valor engadido e utilizalos en distintas aplicacións, sobre todo en cosmética, farmacéutica, que sempre abre posibilidades de abrir novo tipo de bioindustrias dentro da propia rexión. Nas tres zonas do proxecto trátase dun aproveitamento incipiente. Precisamente o estudo busca levar á práctica as súas investigacións para a súa expansión. Unha vez que tes a tecnoloxía desenvolvida, terá que probar in situ na zona. Ten un clima moi peculiar, ten un solo moi peculiar, que é totalmente diferente o da rexión francesa ou da rexión do sur de Portugal, e creemos que é unha zona que pode ser un faro para que outras zonas similares a tomen como modelo. Esta xornada celebrada no Auditorio de Ribadumia está impulsada pola Mancomunidade do Salnés, xa que o organismo forma parte do proxecto europeo Interreg Sudoe. Buscan novas oportunidades para o sector. Todos os restos que se producen no sector vitivinícola teñen que pasar por un proceso. É importante que ese proceso dé un valor añadido, que non sea pois un custo para o sector. Ademais, o uso de fitosanitarios, pois bueno, é unha zona moi sensible a todo eso, porque as plantacións están moi preto das casas. Entón, bueno, estamos aí un pouco impulsando por unha parte a xestión do residuo e por outra a valorización dese residuo. E botan man dunha boa práctica que a Mancomunidade ten implantada dende hai anos, a xestión dos residuos orgánicos domésticos a través da compostaxe, que se pode agora extrapolar ao sector do viño. É transformar unha economía lineal nunha economía circular. A economía circular é unha ventaxa, porque o que antes era un problema, que era un residuo, que é un problema que teño que invertir para desfacerme del, se acaba convertindo en un recurso. Iso o que xenera é beneficios en todos lados. Hai que estudialo ben, ver como se fai, ver como facelo de forma eficiente. A xornada de hoxe, ademais de público en xeral, estaban chamados profesionais do sector que tiveron ocasión de participar nunha enquisa. Esa información incorporarase agora á investigación para seguir avanzando no estudo. Agárdase que o proxecto vai a rematar a mediados de 2028, para cando pretenden ter creado un sistema comercializable ao alcance do sector.